Nove adegueiros da Ribeira Sacra recolleron este ano os diplomas e medallas do certame de Aosta 2017 organizado polo CERVIN. O Centro de Investigación, Estudos, Protección, Coordinación e Valorización da Viticultura de Montaña impulsa este concurso que nesta edición contou coa participación de 740 viños presentados por 306 adegas de 15 países. A denominación de orixe Ribeira Sacra tivo 4 medallas de ouro e 5 de prata. Un dos ouros foi para Sabatelios 2016 de Adegas e Viñedos Lareu, un tinto de ano producido nesta subzona de Chantada. Eu a verdade que fago máis ou menos, intento facer o mesmo todos os anos, un viño afroitado, o sea, aromático, o sea, un viño con as características típicas da zona. Bueno, pois supoño que se daría unha serie de requisitos e, bueno, acadou ese detalle. Pero, bueno, creo que calquer viño, pois, hoxe en día, máis ou menos está á altura dese mínimo premio, non? O sea, penso, polo que probo eu de outras bodegas, non? Penso que tería a mesmo nivel. Que ves que busca o consumidor nos viños da Ribeira Sacra? Bueno, eu o que vexo é un cambio. Antes, o mellor, había unha costume no consumidor de viños, o mellor, máis madeirizados, con outros perfiles, que se estilaban quizá noutras latitudes, noutros espacios tamén do mesmo país. Pero hoxe a xente, pois, penso que busca viños xóvenes que lle falen do terra, da uva, que se fixo, viños frescos, o sea, viños que estén falando do espacio donde saíron. E creo que aí pois temos bastante ganado, porque pois ao mellor encaixamos nese pequeno espacio de consumo, están gustando e están triunfando, creo que é un pouco o éxito de Ribeira Sacra, non? Outro perfil de viño foi o premiado desta volta na adega Vía Romana, que logrou tamén un ouro polo seu Mencía Barrica VR Barrica 2012. Esta é unha añada 2012 que fora unha añada bastante boa, tanto en produción como en calidade, a cal decidimos unha selección dun dos nosos viños, metelo en barricas de roble francés, o cal permaneceron 12 meses en barrica de roble francés, non eran todas novas, buscamos un pouco de equilibrio para que o sabor do viño predomine sobre o sabor da madeira, e buscando un pouquiño esa característica da mencía, non, que predomine nos viños. E nada, bueno, para nós foi todo un orgullo, non, recibir premios cos Barrica, porque, bueno, era por unha das apostas que menos tirábamos e estamos vendo que fora daqui, de Galicia, son os viños que máis están tirando, tanto, bueno, pues no enoturismo que pasa por a bodega, todo o mundo non lo dice, e fora, pues, están chegando moitos premios ao tema do Barrica. Para nós era unha virtud o paso en tempo e o tempo en depósito, pero, bueno, estamos vendo de que a xente lle gusta eses tostaos, esas vainillas que podemos atopar no que é os viños de barrica. Nos estamos acabando ahora a colleita 2015, temos sempre a inauguración da colleita para a Feira do Viño de Chantada, non? Reservámola sempre un pouquiño para aí, entón quedan eses 2 meses, aproximadamente 2 meses e algo para empezar a colleita 2016. Para nós a colleita 2016 creo que para todo o sector da Ribeira Sacra foi un ano moi bon, son os viños que, bueno, que se están vendo que teñen moito corpo, moita estrutura, grados máis elevados do normal, é dicir, estamos vendo que ano tras ano, claro, as bodegas tamén temos que decir que non podemos decir que un ano é malo, porque despois hai que vender o viño, non? Pero sí estamos vendo que estes últimos anos, con este cambio climático que está sucedendo en tema na viticultura, pois estamos vendo refletido nos viños que están mellorando moito ano a ano. Ademais destas, houbo medallas de ouro para o branco Regina Viar un 2016 e o Mencía Regina Expresión 2014. As medallas de prata foron para o Mencía Verdes Matas 2016 de Pena das Donas en Pantón, o Viña Bella 2016 das Advirs e dos Remedios de Diomondi, o Estrela 2016 de Fran SC de Sober e tamén o Don Bernardino cuarta generación 2014 xunto Mencía Barrica Abadía da Cova 2015 de Adegas Moure. Fálanos un poquinho pois da acollida que teñen os barricas xa desde fai algúns anos no mercado. Pois eu creo que é moi boa.
Nos, de feito, sabes que fomos a primeira adega que empezamos a meter en barrica a variedade mencía en Galicia, non? E foi unha aposta dende sempre. Pensamos que os viños, inda que a vocación fundamental dos nosos viños seña os do ano, os barricas son viños un pouco máis complexos, que non teñen que ser moi maderizados, pero si que teñan unhas características un pouco distintas os viños do ano, son viños máis admitidos noutro tipo de mercados, fora propiamente de Galicia, son viños que duran máis, que é algo que tamén é moi importante para un viño, e, bueno, que teña recoñecementos é sempre bon. É dicir, eu penso que un premio non fai un viño, pero se un está máis ou menos habitualmente neles, pois quere dicirche que estás un pouco no bon sentido, non? E os viños de barrica, como decíamos antes, eu penso que non é que todo teña que ir a barrica, porque temos unhas características excepcionales para facer viños do ano, pero, bueno, os barricas estamos empezando a desenrolalos e penso que teñen moito que aportar á denominación. Son o mellor a porta de entrada a moito consumidor que non consume habitualmente os viños da Ribeira Sacra, non? O mellor empeza ese gusto polos barrica e unha maneira de facelos empezar e probar. Sin duda, porque digamos que os barricas é a forma habitual dos viños de outras zonas, e hai moito consumidor moi acostumado a tomar viños que teñan madeira e que teñan un poquinho máis de complexidade e de estrutura. O concurso mundial de Aosta está reservado aos viños producidos en rexións de montaña ou forte pendente, que son as nosas terrazas con máis do 30% de declive e dan nome á viticultura heroica. De asentamento de población de manter o territorio